Máis de 200 mozos e mozas galegos participaron este ano no programa Galeuropa, que financia a Consellería de Traballo e Benestar, a través do que puideron realizar prácticas formativas non remuneradas en empresas de calquera dos Estados membros da Unión Europea. Cada participante recibiu unha axuda de 2.400 euros, obtendo un anticipo do 80% para a realización das prácticas, que tiveron unha duración de 8 semanas nos ámbitos da arquitectura, cultura, enxeñería, química, saúde, turismo, educación, informática, medio ambiente e o sector servizos. Así o destacou en Santiago o director xeral de Xuventude e Voluntariado, Ovidio Rodeiro, nunha xuntanza que mantivo cos participantes nesta iniciativa, que estiveron en Alemaña, Austria, Bélxica, Dinamarca, Finlandia, Francia, Grecia, Holanda, Hungría, Irlanda, Islandia, Italia, Luxemburgo, Malta, Polonia, Portugal, República Checa, Reino Unido, Romanía, Eslovenia e Suecia. Lembrou que son axudas que se conceden en réxime de concorrencia competitiva e destacou que en 2013 destináronse 600.000 euros para este programa. Pois, aparte de que aprendes a traballar con outras técnicas, sempre conoces a moita máis xente do teu ámbito e, non sei, comezas a desenvolverte de outro xeito, a saber como buscar, pois, información, como pedir axuda, como desenvolverte en xeral. Prácticamente moitísimos, porque eu tiña só conhecimentos teóricos, e ali aprendes a aplicalos a nivel práctico, aprendes a razonar, a indagar, encima noutro idioma, porque encima era inglés, pero era húngaro, español, inglés, o sea, era encima un idioma entre medias. Entonces, ao principio era duro, pero utilizando expresións, intentando mellorar día a día, ao final xa entendíame cos meus compañeros, xa porque xa os coñecía. É moi ben, aprendín basicamente todo o que ahora sei en canto ao meu traballo. Sí, aportoume, pero tamén hai que ter en conta, bueno, a cidade en sí, Praga, como é unha cidade grande, supoño que non é o mesmo que se fose a un pobo máis pequeno da República Checa, entón, en certa maneira, era un ambiente bastante multicultural e cosmopolita. Aí sí que aprendín, supoño que vivir nunha cidade máis grande, e a manexarme noutro idioma tamén, coas súas dificultades do checo. Pois sí, a verdade, enseñaronme como optimizar con menos produto para non gastar tanto, que aquí económicamente hai que cada vez fundirse un poquinho menos, entón sí, como facelo máis rápido, máis económico, e utilizando menos produto que estábamos utilizando aquí, e menos tóxico, que é moi importante. Rodeiro sinalou que Galeuropa ten por finalidade apoiar a formación da mocidade galega mediante a mellora da súa empregabilidade, favorecendo a adquisición de novos coñecementos, habilidades, capacidades e cualificacións para facilitar a súa inclusión no mercado de traballo. O obxectivo é que poidan constatar unha práctica formativa no estranxeiro como parte do currículo, segundo apuntou. O director xeral indicou, ademais, que se pretende dotar a Galicia de profesionais con coñecementos do mundo empresarial internacional e, a súa vez, con dominio de idiomas estranxeiros. Esta actuación, así mesmo, segundo resaltou Rodeiro, contribúe a descubrir novas posibilidades para a internacionalización das empresas galegas. Desde o cambio de empresa, desde si tivestes problemas co billete, si tivestes problemas coa xustificación, si tivestes problemas pois con un montón de no día a día que vos tivestes que enfrontar un montón de cousas e dificultades, que eso desde logo de alguma maneira tamén enriquece o voso currículo, e desde logo a experiencia que temos coa xente que participa en estes programas é que se mellora moitísimo as posibilidades de inserción. Evidentemente estamos nos tempos nos que estamos con moitísimas dificultades, pero desde logo que a mellora é importante, e ese é o obxectivo deste programa. Para nós tamén é un reto poder enviar a tantos rapaces e en tan pouco tempo e todos xuntos e a empresas totalmente distintas, é dicir, que a dificultade que ten para nós o poder facilitar ou poñervos en contacto ou tamén ou facilitarvos contactos en un montón de países para facilitar a vosa estancia en cada un destes países, e nada, desexar que fora do
vosso interés, felicitados por ser pois, esos os primeiros que participades. Por último, o director xeral de Xuventude e Voluntariado recordou que tamén neste ámbito de actuación a Consellería e a Fundación Paideia ofertaron este ano 10 prazas para a realización de prácticas laborais na cidade alemana de Karlsruhe durante unha estadía de 4 semanas.